Como todos os días, Elizabeth chega soa ao instituto, cargada coa súa gran mochila e debecendo por non ter que estar ali. Móvese con desgana para buscar o seu refuxio, o baño da planta baixa, único agocho no que se sente segura. Non soporto este cabelo. Encantaríame ter o cabelo encaracolado como dese rapaz tan mono da clase do lado. É tan popular. Outro día que se repite. Outro día de angustia para Elizabeth, que, como un autómata, acode monotonamente a esa cita non desexada, cunha realidade tan allea ao seu mundo interior que lle parece virtual. Alí, soa, no ollo do furacán dunha tormenta abafante. Ben, hoxe imos empezar a falar da Primeira Guerra Mundial, tatedes aí na páxina 146 do libro, que foi a Primeira Guerra Internacional e comezou a principios do século, o 28 de xuño de 1914. Por que comezou nesta data? Ben, pois nesta data produciuse un magnicidio que... Alguén sabe o que significa magnicidio? Non. Pois un magnicidio é un asesinato de alguén moi importante, dun rei, dun emperador. Concretamente, neste caso, a quen mataron foi o herdeiro do Imperio Austrohúngaro, Francisco Fernando, en Sarajevo, a capital de Bosnia. Ti non, ti nunca. Un momento, recordade, con isto rematamos o tema, recordade que o 5 de abril é o día do exame deste tema. Recordade-o todos, que despois vos olvidades. Que creio de clase pensei que non paraba mi parecer? Pois a mí gustou. A verdade é que a historia me apaixona. Comezo a imaginarme naquela época e o paso genial. É como se estuvese sorteando toda a clase de perigos. Está como de cara. Xa, pero te mola moito, xa sei. Non hai como ser un mesmo. Non hai como ser un mesmo. Non hai como ser un mesmo. Por que estás aquí agochado? É o único sitio onde me sinto segura, onde ninguén me suba polo meu aspecto. E que lle pasa ao teu aspecto? Eu que sei, non me gusta nada, nin o meu pelo, nin o meu carácter, nin o meu corpo. É como se non fose eu que se mira no espello. Entón, que eres ti? Non o sei, pero non son eu. Ás veces, nesta parte do espello, vens as cousas máis claras. Ese sí que son eu, ese sí que é o meu reflexo. Quero ser Sam e quererme como Sam. O camiño que debe percorrer Elizabeth para atopar a Sam non ha de ser doado, pero a forza que lle dá ter atopado a súa esencia sempre lle fará compaña nesa nova andaina.